A calidade de vida das persoas coa síndrome de Down mellorou moito nas últimas décadas. A súa esperanza de vida duplicouse ata os 65 anos, pero o seu envellecemento é moito máis acelerado. A súa terceira idade chega aos 40. Esta situación fíxonos bater coa nova realidade, o descoñecido envellecemento das persoas coa síndrome de Down. Agora, coñecemos que un 70% dos maiores de 60 anos desenvolve Alzheimer e que a mellor maneira de facer fronte a este envellecemento prematuro é reforzar a súa autonomía e inclusión a través do apoio da contorna familiar e social. Para iso, é esencial a coordinación entre familia, administración e entidade Down, para garantir unha atención integral e individualizada da persoa facendo uso dos mesmos recursos que o resto de maiores. Con este fin, a Federación Down Galicia e as súas entidades levan anos profesionalizándose neste eido. O seu equipo segue e valora o proceso de envellecemento de cada persoa, reforza as súas habilidades cognitivas e mantén coordinación co sistema sociosanitario. O obxectivo é acadar un envellecemento digno en igualdade. Down Galicia. Contigo podemos máis.